Alí onde comeza o mar. No lugar no que planan as gaivotas e soñan as persoas. Nesas ondas con aroma a poema que tantas veces nos dan a benvida. Onde o sol se oculta tras os ecos de outras épocas. Alí, e non noutro lugar, vive a Coruña. É nos seus paseos onde nos sentimos na casa, rodeados do obelisco, gardián do tempo e dos ventos, e da máxica Rúa Real. Arroupados pola súa praza maior, devedora do seu nome a unha muller que defendeu a cidade contra vento e marea, María Pita. E xa que logo, reflectidos nesas cristaleiras que encontran no mar a súa compañeira, a súa amiga. É nos seus museos como a Domus, onde aprendemos mediante a experiencia de seu, ou a Casa das Ciencias, onde o saber se entrelaza co ocio. Unha cidade onde encontrar sorrisos e momentos que regalar ao futuro. É alí onde se ergue a súa impoñente Torre de Hércules, o faro en funcionamento máis antigo do mundo e declarado Patrimonio da Humanidade, que guía coa súa luz a milleiros de barcos desde os tempos dos romanos. Alí é onde o castelo de Santo Antón, unha fortaleza do século XVI, reina entre as grandes historias, esas que falan do fogar de Xoana de Vega e da Armada Invencible. Onde o campo da Rata regala á vista unha homenaxe aos caídos coa forma de solemnes megálitos e grandes menhires. É alí onde nos podemos perder entre os seus peiraos e diques, entre mariños e tripulantes. Atopar paz baixo a sombra de Breogán e voar sobre xardíns cuxa beleza nos arrastra ao silencio do que contempla. Onde alzar a mirada cara ao milenium, sabendo que foi el o que nun duelo eterno de miradas coa Torre de Hércules nos presentou ao século XXI. Só alí poderemos encontrar un gran pulmón en plena urbe, praias tan longas que fan empequenecer o infinito e horizontes onde o mar se funde coa vista. Son as súas xentes e a súa liberdade, os seus solpores, a súa historia persoal, o seu carisma, a súa paixón, os que fan da Coruña un lugar para a ilusión.